Benvidos a un novo programa de Falemos de Lingua. Se lembrades, no último vídeo estivemos vendo o complexo lingüístico, que era isto e cales eran os remedios malos que podíamos aplicar para solucionar un caso de complexo lingüístico que nós teñamos. Agora imos ver que podemos facer se eu teño complexo lingüístico. E para iso imos lembrar que, utilizar faixas de teletenda non nos fai adelgazar. É dicir, que nós utilicemos o castelán en todos os contextos e nos esquezamos do galego non vale. Lembramos que, remedio número 2, que nós utilicemos pílulas de adelgazamento ou ben calquera outro produto, cremas anticelulite ou que sexa, tampouco vale. É dicir, non vale que falemos segundo nos falen. A nosa personalidade é a nosa. Remedio número 3, tampouco vale. É dicir, ir ao xinasio e estar as 24 horas ao día para intentar adelgazar non nos vai solucionar o problema. Isto é, aprender o galego normativo e utilizalo en todos os contextos e falar só así tampouco nos serve. Remedio número 4, pasar de todo e facerlle ver aos demais que non nos importa que nos sintamos gordos, que non nos importa que falemos galego de calquera maneira, que nos dá igual, cando non é esa a realidade, non vale. Entón, imos ver que podemos facer se eu teño complexo lingüístico. Ben, o principal é, como xa dixen no capítulo anterior, a diagnose. Para diagnosticalo, o principal é saber que sentimos vergoña. Sentimos vergoña, hai que aceptalo. Non pasa nada. Outros teñen vergoña por outra cousa. Non pasa nada, aceptámolo. Primeiro paso. Segundo paso, debemos de querer curar, debemos de querer sandar como calquera outra adicción, calquera outra enfermidade. Non hai nada máis importante que ter a vontade de sandar. Entón, primeiro, aceptámolo. Teño esta enfermidade. Segunda, pero quero deixar de tela. Sinto vergoña de falar galego e non quero sentilo. Quero seguir falando galego e sentirme orgullosa de falar galego. Unha vez que temos estas dúas cousas ben claras, que é de onde temos que partir, debemos de facer unha reflexión interna e autoanalizarnos. É dicir, pensar un pouquiño en que situacións sentimos vergoña e por qué. Os especialistas, os psicólogos, recomendan para estes casos levar un libriño de notas. Un libriño de notas e anotar todas estas cousiñas que nos fan sentir e en que momento e por qué. Logo dun tempo podemos ir botando a ollada atrás e revisando todo isto e analizando un pouquiño, todo en conxunto, para saber o noso problema en concreto por que o temos. Ben, unha vez que nos autoanalizamos e que vimos un pouquiño todo isto, compre agora comezar a solucionar o problema. Entón, por onde? Pois primeiro, se o noso galego ten deficiencias e así as detectamos, pero de verdade, non é que o pensemos, senón que as ten, cometemos moitos erros, hai moitas cousas que non sabemos, vale, non pasa nada, ninguén nace aprendido. Entón, que imos facer? Pois estudar un pouquiño. E como podemos facer? Por exemplo, internet que hoxe está en todas as partes, case, do mundo. Pois poñemos en Google manuais galego e ábrenos o primeiro enlace que nos aparece xa é da Secretaría Xeral de Política Lingüística, onde podemos atopar distintos tipos de manuais sobre léxico, con solucionario, sobre linguaxe administrativa tamén, etc. E podémolos facer por na cama antes de dormir, como quen fai un encrucillado, sin ningún problema, nin pensar máis, nin máis esforzo. Logo, que podemos facer tamén? Pois, por exemplo, a través de internet, que é o máis doado e o máis económico, pois hai cursos en liña, como por exemplo eGalego. Hai cursos que podemos gravar, descargar e utilizar no noso ordenador, como Galingua. E se non temos acceso a internet, tamén, que pode ser o caso, pois simplemente ler revistas, libros, prospectos, se o souber, que sei que é difícil, calquera folleto que apareza en calquera lugar que estea en galego, que o leamos, que o vexamos con pouco de detemento, vai nos axudar a mellorar o noso idioma, pero dun xeito que poderedes comprobar dun xeito grandísimo. Unha vez que superamos isto, imos ter moita máis forza para afrontar o que ven a continuación.
Entón, claro, pensade que ter seguridade sobre como falamos e o que dicimos danos unha forza inmensa para poder afrontar o seguinte paso. E cal é o seguinte paso inevitable? Comezar a falar galego. Eu sei que estaredes pensando pois, que hai xente que simplemente, como os que deciden deixar de fumar, pois nun día levantanse pola mañán e din a partir de hoxe non fumo máis. E acabouse. Meu dito, meu feito. Non volveu a tocar un cigarro, xa está. Agora, claro, está o resto da xente que necesita un pouquiño máis andar a modo. Como facemos isto? Ben, primeiro, polos descoñecidos. Este é o meu consello, polos descoñecidos. Calquera descoñecido? Non. Os descoñecidos, igual que os amigos, hainos de primeiro, segundo, terceiro e cuarto nivel. Entón, no caso dos descoñecidos, debemos de comezar por aqueles do último nivel de todo, dos da puntiña do rabo. Cales son? Aqueles cos que nos cruzamos pola rúa, que non sabemos quen son e que probablemente non imos volver a ver na vida. Por exemplo, seremos capaces de preguntarlle a alguén que hora é? En galego? Ou, desculpa, tes hora? Estou segura de que sí. Entón, este é o primeiro paso. Descoñecidos que imos ter apenas diante uns segundos e que non lles imos volver ver o rostro, probablemente, se cadra, nunca máis. Segundo paso. Descoñecidos que imos ter un chisquiño de tempo máis diante. Por exemplo, un camareiro. Acabamos de preguntarlle, de pedirlle se nos pon un café con leite, e se cadra despois pedimoslle unha auga con gas, se cadra despois pedimoslle outra cousa, despedímonos, pedimoslle canto é, falamos un chisquiño máis. Este sería o segundo paso. Terceiro paso xa viría eses descoñecidos cos que podemos falar, se cadra podemos comezar a iniciar unha conversa bastante máis ampla, por cuestións do tempo co que imos estar con esa xente. Poñemos por caso unha sala de espera dun centro médico. Podemos estar horas. Efectivamente, aí danse conversas de todo tipo. As nais dos problemas dos fillos, os homes cos problemas das mulleres, as mulleres cos homes, no traballo, de todo tipo. Este sería o seguinte paso. Esta xente coa que imos estar máis tempo diante, aínda que efectivamente sexan descoñecidos. E o último apartado xa dos descoñecidos son aqueles que están, digamos, entre un cacho e outro. É dicir, os descoñecidos que veñen sendo amigos dos nosos amigos, é dicir, aqueles que teñen posibilidades de entrar no noso círculo de amizade. Este sería o último estadio dos descoñecidos. Comezar a falar con esta xente. Ben, mentres estamos neste proceso de falar cos descoñecidos, debemos de comentarlle a aquelas persoas máis achegadas, aos íntimos, familiares e amigos, que estamos neste proceso, con naturalidade. As cousas vivense así, con un pouquiño de naturalidade. E non pasa nada, decimoslle, estamos aquí intentando falar en galego como nós falamos sempre, pero co resto da xente, con todo o mundo. Van a entender, é unha forma de ir abrindo o camiño, aínda que con esas persoas non nos atrevamos aínda a falar en galego. Pero son os seguintes. A por eles hai que ir despois de acabar con todo o grupo de descoñecidos. No caso dos coñecidos, funcionamos ao revés. Primeiro polos de primeiro grado, é dicir, polos máis próximos, polos que nos queren, polos que teñen afecto por nós. Estas persoas son os nosos mellores amigos, son os nosos pais, son os nosos fillos. Que nos van dicir? Adiante, filliña, adiante, fala o que tiñas que falar. E logo, pois efectivamente, e os nosos mellores amigos tamén vannos apoiar e vannos axudar. Despois de pasar estas dúas fases, chega a máis difícil. E a máis difícil é os amigos e coñecidos, o círculo dos amigos de segundo e terceiro nivel, os que están de ponte entre os descoñecidos e os amigos máis próximos. Ben, estas persoas efectivamente pois non teñen o mesmo aprecio nin o mesmo afecto por nós que os nosos queridos íntimos. Polo tanto, aí van xa xurdir bromas, comentarios desafortunados, comentarios ferintes nalgunhas ocasións, e ás veces pois van nos doer moito. Non vos vou dicir que non. Non vai ser, nalgúns casos, un prato doado. Vale. Pero,
O que si vos garanto é que se vos mantedes firmes na vosa decisión e ven que sodes constantes, que ese sodes vós e punto, eses comentarios van cesar. Chegará un momento en que esas bromas non teñan gracia, porque así sodes vós, e xa está. Entón, pasando por estas fases todas, chegades xa a un momento en que, sen darvos conta, estaredes falando galego con toda a xente. E para aqueles de vós que teñades un pouquiño máis de vergonza ca os outros, que vos custe un pouquiño máis pasar por este todo proceso, eu diríavos, podedes botar man do galego normativo. Efectivamente, ides perder un pouquiño os vosos rexistros, esa capacidade comunicativa expresiva de falar de distinta maneira con distintas persoas. Pero tranquilos, tranquilos. A todo se vai chegando pouquiño a pouco. Botade man do galego normativo, non pasa nada. Utilizádeo ata que rompades todas estas barreiras con todos estes tipos de persoas descoñecidos e coñecidos. E cando xa todo o mundo saiba que ese sodes vós, que esa é a vosa identidade, entón aproveitade e enriquecede agora o voso galego con esas maravillosas palabras do voso dialecto, con esas amplas variedades de rexistros da lingua, enriquecedeo todo o que poidades coas vosas achegas. E se cadra, nalgún momento determinado, como a quen está deixando de fumar, cae un día por un problema nun cigarro, a vos pasa vos o mesmo. Ben, se vos pasa isto, non vos preocupedes, non pasa nada. Isto pásalle aos millores. Sempre se pode retomar. Que hoxe estou mal, que teño un día, que estou decaída, que non podo, e caín porque aquela persoa impúñaseme moito, tiña traxe, viña vestida con a gravata, estaba estupenda. Miña nai que medo me meteu, faleille en castelán. Mañá topaste con esa persoa pola rúa e falarlle en galego, e xa está, porque mañá vas estar máis contenta, con máis forza e máis alegre. Non pasa nada. Caemos unha vez, levantámonos ao día seguinte, e senón pedimoslle a alguén que teñamos ao lado que nos bote unha man. Para que estamos demais. Non os esquezades, tedes a oportunidade de recuperar a vosa propia identidade, o que vos sodes e queredes ser. Así que, adiante. No próximo vídeo de Falemos coa Lingua, veremos como podemos botar unha man a aquelas persoas que teñen complexo lingüístico cando nós xa somos expertos. Ata o próximo.